Hola, bos días. Imos dar comezo a estas xornadas, ou xornada, mellor dito, porque é dun día só, dedicada á memoria e ao recordo e ao estudo e a vocación de Xela Arias e de Luisa Villalta, que organizou a Comisión de Igualdade do Concello, cuxa presidenta, coordinadora, mellor dito, me acompaña, María José Agra, máis algúns membros da comisión. Eles propuxeron este título de Letras, Interartes, Proxectos na fin de século, creo que resume boa parte da executoria intelectual e creativa de Xela e de Luisa, de modo que para explicar as razóns e para os obxectivos desta xornada, nada mellor que o diga María José Agra. Ten a palabra. Gracias. Os días a todas e a todos. A Comisión de Igualdade está, por suposto, moi contenta de que hoxe estemos aquí levando a cabo esta xornada alrededor da obra de Xela Arias e Luisa Villalta. E na Comisión de Igualdade, como ben dixo o presidente, que tivo orixe esta xornada hai perto dun ano e acordou que xa era tempo de lle dar unha volta reflexiva ás contribucións destas dúas autoras á cultura galega, sobre todo como exercicio de resistencia á amnesia e de recoñecimento. Pois como se recolle no breve texto de presentación que teñen aí todos, a máis de estarmos ante unhas vidas singulares, foron tamén representativas da progresión que dende mediados dos anos 80 supuxo a presenza das mulleres como axentes, referentes e xestoras culturais do país. Neste sentido, vai ser unha boa ocasión esta, non só para que, transcurrida xa unha década da súa prematura morte, sexa xulgada críticamente a obra de ambas as dúas escritoras, senón tamén para esa necesaria ollada retrospectiva aos anos 80 e 90. A esa etapa do noso recente pasado, no que, segundo Carmen Blanco, vai ficar consolidada definitivamente a participación das mulleres na nova xeneración poética. Contamos tamén aquí con algunhas destas mulleres representantes desta xeración poética. Esta nova xeración caracterizaríase, segundo Blanco, por achegar unha linguaxe rupturista, unha linguaxe nova, reflexo dunha nova mentalidade sobre a muller. Unha boa ocasión para o fío de estas senlleiras contribucións mergullármonos nesa etapa da nosa historia na que, segundo Elena González, tamén aquí presente como relatora, fai das escritoras galegas dos 80 un exército de zapadoras dispostas a construir un cuarto propio común e axeitado contorno galego. E tampouco, di González, hai que esquecer esa lexión de corpóreas, navegadoras, insumisas e inadaptadas que abrallaron nos 90 e modificaron tan profundamente os materiais literarios. No ano 2003, Belén Fortes coordinou un texto titulado Escrita en mulleres, 12 ensaios arredor de Virginia Woolf. Luisa Villalta é unha das autoras. No seu texto, titulado Por que os homes non nos leen, referido a Virginia Woolf, a difícil homologación da literatura escrita por mulleres vai debullando os problemas e afirma. Máis unha vez, a muller escritora está exposta a responder como muller, ademais de ter que responder por aquilo que escribe. E insta Villalta ás mulleres para que non se conformen consigo mesmas, para que amplíen o seu rexisto persoal, involucrándose en terreos franqueados, pero que seguen a ser inhabituais. Segue a ser difícil a homologación. Quizáis esta é unha das preguntas que rondará nesta xornada. Xurdirá moitas outras importantes para calibrar, revisar, pulsar non só esta etapa do sistema literario galego, senón tamén das contribucións de Xela Arias e Luisa Villalta. Destas nosas autoras que fan parte xeracional e que comparten esa remuda do sistema literario galego. Nesta xornada, así o entendeu a Comisión de Igualdade, han agromar boas lecturas da súa obra, reflexións necesarias, mas tamén non quero deixar de salientalo o acerto dos coordenadores Ana Romaní e Arturo Casas ao introducir nela o espazo Interartes. A xeito
dun laboratorio de prácticas, facendo unha aposta por traer o día de hoxe, por continuar e explorar aqueles camiños abertos por as nosas autoras. Rematarei, porque a xornada está moi apretada e vai a ser tremendamente intensa, con María Zambrano, Ata donde eu chego, Xela Arias e Luisa Villalta, nas súas vidas singulares, singularísimas, foron quen de asumir esa versión vital que para a filósofa era a importante, di María Zambrano. Ese tempo vital que é o saírse da procesión, o derramar o tempo en que aínda se está durante o ciclo da vida, o saírse para derramarse e atoparse na vida sin máis, na vida toda. O gozo da vida e o seu canto. Corpo, vida, tempo, son temas zambranianos, pero son tamén temas que atravesan a obra poética e a escrita de Xela Arias e de Luisa Villalta. Sin máis, o agradecemento da Comisión de Igualdade aos coordinadores desta xornada, que tiveron un traballo intenso e non sempre moi doado, e agradecer, por suposto, a todos os relatores e relatoras e a todo o persoal do Consello que fai sempre posible que esta pode chegar, esta idea inicial que sae da Comisión poda chegar a tomar forma. Agardamos, por tanto, e falo no nome da Comisión, que se sea unha xornada frutífera e que contribúa a aclarar, a debater sobre un momento importante da nosa cultura recente e sobre dúas mulleres extraordinarias. Sin máis, bo día e comenzaremos enseguida o debate e a posta en escena. Bueno, pois eu dou vos a bendición e animo vos a que traballedes moito. Aproveito para decir que esta proposta forma parte de moitas outras que a Comisión de Igualdade ven facendo para traballar no, creo que se na punta dos problemas e dos intereses e das preocupacións da sociedade, do campo literario e non só literario actual, de modo que esta xornada tamén se inscribe nesa vontade de reflexionar para o propio tempo, de non esquecer e de reinterpretar, se é o caso, a mensaxe de Xela Arias e de Luisa Villalta, como fixeron anteriormente con outras figuras, como se fará no mes de outubro con outra xornada sobre, tamén de personas, neste caso, personas vivas, de modo que este programa que tomou desde há moito tempo a Comisión de Igualdade, creo que está rendendo moitos froitos, non tanto ao Consello, sino creo que a cultura galega. En este sentido, creo que é o momento tamén de reiterar unha vez máis o meu recoñecemento personal e institucional ao seu traballo, ao seu labor. Xa dixo María José Agra todo o que había que decir desde o punto de vista tamén protocolario, os agradecementos, pero teño que reiterálos, tanto aos coordinadores como aos ponentes, e aos asistentes e asistentas que aquí estades, e nomeadamente aos familiares, aos que creo que o recordo non sempre pode ser grato, pero espero que sexa reconfortante as conclusións do que aquí se faiga e a recuperación destas figuras que non vai a parar aquí, que vai a seguir, pero que sempre as cicatrices poden curar mellor cun reconfortante recordo compartido entre todos. E isto que aquí queremos facer non só personalmente, sino tamén institucionalmente. De modo que estades non só ante unha xornada que ten un componente intelectual, literario, artístico, tamén ten un componente, podemos dicir, afectivo, porque todos os presentes, ou casi todos, ou coñeceron, ou trataron, ou saben, en fin, ou forman parte mesmo familiar e afectivamente do mundo destas dúas escritoras, e, por tanto, ten, non sei se zambraniamente, pero creo que tamén, un plus esta propia xornada, que, aparte da razón, está a paixón, o sentimento aquí presente, e iso é a suma de toda a cultura occidental, polo menos. De modo que, bon día, boas xornadas, que
vaya por Luisa Villalta e por Xelarias.